Que tal? Moi boa noite. Venres 8 de maio, sintonizadas a televisión local. Evidentemente agradecémosvolo e tamén vos anunciamos que iso significa que aquí vos ides a topar coa información local nos 22 minutos. E comezamos falando precisamente do convenio entre o Concello e Coempo. Estas semanas, sesión plenaria, dábase validez a unha serie de convenios. Hoxe debullamos o que significa para a nosa vila ese convenio xa agora asinado con Coempo, coa Asociación de Comerciantes e Empresarios. Benvidos e benvidas. A Asociación de Comerciantes, Hostaleiros e Empresarios Puenteses Coempo vai contar cunha axuda de 35.000 euros para sufragar as súas actividades de dinamización económica neste exercizo. Os fondos proceden dun convenio entre a entidade que preside Monserrat Castelo e o Goberno Municipal e que recibiu luz verde o pasado mércores en sesión plenaria, co que se pretende apoiar o tecido comercial, hostaleiro e empresarial local a través de accións de promoción, formación e dinamización. Entre as actuacións incluídas no convenio, que estará vixente ata finais deste ano, destacan a posta en marcha de campañas de promoción e dinamización para as empresas asociadas, iniciativas destinadas á formación do sector comercial hostaleiro, así como apoio aos gastos xerais necesarios para o funcionamento diario da entidade. En relación a este acordo, a Edil de Hostalería e Turismo Elena López recalcou o papel fundamental desta entidade á hora de dinamizar económica e socialmente as Pontes, xa que coas súas campañas axuda a atraer actividade e fortalecer un sector que resulta esencial para xerar emprego, crear vida nas rúas e manter o municipio activo e dinámico. Para Elena López, este tipo de acordos son fundamentais para respaldar motores tamén fundamentais da economía e da vida social do municipio, como son o comercio, a hostelería e o tecido empresarial local. As Pontes faixe xa un nome de contado na programación de jazz. Sen dúbida vai ser un festival de referencia. Pulso arrancaba esta mesma noite e mañá teremos a segunda entrega nunha fin de semana na que son 2 días do mellor do jazz autonómico. Tras a inauguración hai cousa dunha hora da primeira edición do ciclo de Jazz Pulso, mañá teremos a oportunidade de desfrutar do segundo dos concertos incluídos nesta interesante e novidosa iniciativa musical que nos chega dende a Concellería de Cultura. Para esta segunda derradeira xornada, a proposta chega en forma de banda grazas á Orquestra Galega de Liberación, unha vintena de músicos que traballa coa improvisación e crea en tempo real cada un dos seus concertos, dando lugar a un proceso único. Dirixida por Xacobe Martínez Antelo, esta agrupación subirase mañá ás 8 do serán o escenario do Auditorio Municipal Alobi, nunha experiencia única, imprevisible e emocionante, que de seguro vai deixar pegada no público pontés. As localidades para este terceiro e último concerto xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén na propia billeteira do Alobi unha hora antes do espectáculo. Últimos días, cas últimas horas para anotarse para a comida da Paro do Bazán. Lembremos que vai ser todo un evento multitudinario e seguramente exitoso e que de momento aínda podemos anotarnos para participar tamén no xantar. O vindeiro 30 de maio, ademais de desfrutar das festas do poboado, tamén imos contar cunha segunda celebración da altura, en a que se van reunir exalumnos, docentes e familias para recordar os seus tempos no Colexio Nebrija Pardo Bazán. Será un xantar popular que se vai desenvolver no campo de fútbol do Poboado das Veigas o vindeiro día 30, como dicíamos, e para o que este domingo remata o prazo de inscripción. O menú da xornada vai incluir polvo, churrasco, bebida e sobremesa e terá un prezo de 50 euros por persoa. Asemade, haberá música, sesión de tardeo e diferentes sorpresas por parte da organización do evento, que corre a cargo de varios exalumnos e alumnas do centro de diferentes xeracións. As persoas interesadas en inscribirse deberán aboar eses 50 euros na conta de CaixaBank habilitada para tal fin e remitir o xustificante de pago ao correo electrónico lapardovuelvealatir@gmail.com xunto co nome do asistente, ano e xeración, ademais de teléfono de contacto e correo electrónico. Por outra banda, se está a preparar unha exposición para lembrar a historia do centro, de aí que todo aquel que conte con fotografías das excursións, actividades ou graduacións poden enviálas tamén ao correo lapardovuelvealatir@gmail.com ata o día 15 deste mes.
Repasamos agora o que daba de sí onte unha nova edición, unha nova xornada dos Xoves na Biblia. Contábamos con Bea Campos e os seus contos. Contos clásicos dos de toda a vida séguense en pasar de moda. É que A Cinisenta, Brancaneves ou Parruliño Feo son títulos que coñecen todas as xeracións e os que sempre se lles pode dar unha nova volta. Esa é precisamente a particularidade do espectáculo Contos con xeito, de Bea Campos, e que onte protagonizou unha nova convocatoria dos Xoves na Biblia. A narradora escolleu todo un clásico como Os Tres Porquiños para esta función dirixida aos lectores e lectoras máis miúdos, en na que se facía unha nova revisión desta historia, na que se fala do esforzo e do traballo duro para obter recompensas e seguridade ao longo prazo, fronte a esas solucións rápidas que acaban sendo temporais. Para chegar a esta ensinanza aos pequenos, Campos optou pola axuda dos seus tres monicreques e tamén da música das cancións con distintos retrousos, nos que a participación do público foi indispensable. Ola repolos, eu son o porquiño mediano e a mí gustame moito xogar a má morta. Mira, fago así. Má morta, vai petar na túa porta. Pumba, chumba, rumba. Outro. Má morta, vai petar na túa porta. Chumba, rumba, tumba. Ha. E porquiño pequeno e porquiño mediano vivían tamén co porquiño grande. Eu son o porquiño grande e a min gústame moito comer o caldiño da mamá e xogar a trispiristriñas, o que non come non ten barriguiñas, trispiristrolas, o que non come non ten barrigolas, trispiristriñas, o que non come non ten barriguiñas, trispiristrolas, o que non come non ten barrigolas. A casiña está unha casa de palla. O porquiño, moi pequeno coa súa casa, moi contento. Ai, casa! O pequeno porquiño foi vivir a ela. Tras desta nova revisión dun dos contos de fadas máis tradicionais, precisamente da tradición oral inglesa, os Xoves na Biblia regresarán a vindeira semana cunha nova proposta do colectivo Xurelo, a agrupación antes coñecida como Polo Correo do Vento e que xa estivo nas Pontes en varias ocasións. Para esta cita que adicarán as letras galegas, novamente van a apostar por dar a coñecer a obra e vida de Begoña Camaño, homenaxeada este 17 de maio pola Real Academia Galega. Será cunha sesión de contacontos e de debuxos que de seguro volverá a ser todo un éxito entre a cativada. A actividade volverá a ter un escenario da Casa do Peso como ubicación o xoves dende as 6 da tarde con entrada libre ata completar aforo. Entramos no treito final do curso, toca ir rendendo contas do que se fixo neste último trimestre, falamos de música, falamos, por tanto, de conservatorio e falamos de audicións. A espera de coñecer o programa, xa sabemos que a primeira desas audicións teremos a volta desta fin de semana. A actividade no Conservatorio de Música non para. Ademais das clases diarias, recitais de fin de grao, dos ensaios ou de sesións abertas como a desta mesma tarde, tamén continúa o programa de audicións co que é habitual pechar cada trimestre. Polo momento non hai un extenso calendario de actuacións, pero sí que o luns da vindeira semana vai ter lugar a primeira das audicións de fin de curso e da man dos grupos de saxo, conxunto e música de cámara. O escenario desta cita vai ser a aula polivalente do centro dende as 7:30 da tarde. E contamos xa co programa da festa da Romaría das Merendas. Falta poñerlle nome, exactamente cubrir socos de que grupos son os que veñen en cada momento, pero sí sabemos o que vai ser toda a programación e as actividades que vai haber tamén, evidentemente, a data. En algo máis dun mes chega unha nova celebración da Romaría das Merendas, cuarta convocatoria dunha festa que volverá a ter a Fraga de Dona Rita como escenario o vindeiro 13 de xuño e da que xa imos coñecendo algunhas particularidades. De feito, o colectivo de gaiteiros das Pontes, mediante as súas redes sociais, xa deu conta de algunhas das actividades dunha xornada que se vai ambientar novamente na Galicia dos anos 50. Polo momento, estás a preparar o listado de grupos que actuarán durante todo o día, pero o que xa temos é o horario e as actividades xerais desta popular cita co folclore e a tradición de Galicia.
De feito, a xornada arrincará a 1 da tarde cunha sesión vermú e tamén coa apertura dunha exposición de coches antigos a carón da propia Fraga. Ata as 3 da tarde teremos música para despois descansar e desfrutar do xantar. Como é habitual, cada grupo levará a súa comida, xa que non se van instalar postos de comida ou bebida. Tampouco se permitirá a colocación de toldos ou peches. Ademais desta mostra de vehículos antigos, outra das novidades chegará ás 4 cunha sesión de xogos populares para as crianzas a cargo do espazo infantil Picariños e dende as 4:30 teremos un obradoiro de iniciación ao baile tradicional. Ás 6 da tarde botará a andar a tradicional foliada con diferentes grupos procedentes das 4 provincias galegas e incluso tamén de fora, aínda que haberá que agardar uns días para coñecer o listado final de participantes. Non vai faltar o concurso de baile agarrao con premios para as mellores parellas e tras as actuacións estelares, dende as 11 da noite, haberá foliada libre para que calquera que así o desexe se anime a tocar algunha que outra peza. Entramos xa agora en debullar a información deportiva antes de rematarmos. Co deporte xa no treito final da tempada, moitas competicións regulares acabadas e outras tantas a piques de pechar, toca botarlle unha ollada ás citas máis importantes desta fin de semana. De feito, o CD As Pontes foi quen de meter un equipo na final do Campeonato Galego de Fútbol 8. Falamos dos prebenxamíns, que se estrean na competición esta fin de semana na Laracha coa disputa da fase intermedia. Terá que clasificarse se quere estar a vindeira fin de semana na fase final, que se vai disputar en Arousa. Nesta fase de grupos están os 10 mellores da zona norte e os ponteses comparten grupo neste caso co Ribadeo, o Dumbría, o Calasanz e o Melide. Na mentras en fútbol sala, os dous equipos locais estarán no torneo de convivencia en categoría Benxamín que se vai disputar dende mañá no pabillón das Lagoas en Narón en un formato de partidos de 15 minutos nunha soa parte. O Lago Sport está no grupo A co Narón, o Pontedeume e o Caranza e o Esteo no E co Pontedeume, o Cidade de Narón e o Estrela. En canto ás categorías senior, o Lago feminino está nestes momentos a xogar co Ribeira na Fraga e o equipo masculino medirase mañá ás 4 o Silva na Coruña. Os infantís, neste caso, o equipo masculino xoga o domingo ás 7 co Pechesches na casa e inmediatamente despois ás 8:15 as rapazas mediránse o Fervenza, na mentras que o Levín visita mañá o Area Longa ás 7:30. E precisamente tamén unha xogadora do Lago Sport, Adair Legaspi, vai formar parte da selección española de fútbol sala sub-15 tras ser convocada para os adestramentos que o equipo nacional vai desenvolver a finais deste mes nas Rozas. En baloncesto, temos as seguintes citas. O equipo de Premini Básquet xoga o domingo ás 10:30 na Fraga, coa Escola de Neda, e ás 12 teremos o encontro entre o conxunto de minibásquet e o Básquet Ferrol. O equipo mixto de infantil recibiu esta tarde o Básquet Ferrol e mañá volven xogar ante o Baxi dende as 10 en Monte Caxado. Dobre cita neste caso tamén para o infantil feminino, mañá ás 10 xogan en Esteiro co Baxi e o domingo ás 5 en Pontedeume ante o Pontumio. E rematamos con hóquei a patíns, porque o conxunto alevín do Hóquei Club As Pontes xoga mañá en Santiago co Berenguela ás 11 e o domingo ás 12:30 en Narón co Cambre. En canto aos benxamíns, estes teñen cita o domingo tamén en Narón pero ás 11 e tamén co Cambre como rival. Foi todo por hoxe e como é venres será todo por esta semana. Volvemos o vindeiro luns. Grazas por a atención prestada, grazas por escollernos un día e unha semana máis e o luns volvemos quedar. Tede moi feliz fin de semana. Boas noites e bo descanso.